Quen firma o libro do que falamos hoxe, Luther Blissett, non existe. Entón, Noel, quen está detrás de Q? Detrás de Q hai un grupo de autores, unha especie de Q é un libro de autoría colectiva no que estaba un grupo detrás do que estaba un grupo de esquerdistas italianos que comezaron a levar a cabo unha labor de reflexión colectiva sobre a historia e sobre a cultura e que decidiron a escribir este primeiro gran proxecto narrativo polo que aínda son máis coñecidos, e que se chama Q, e que son como esta especie de sociedade de autores. Son catro autores, logo se convertiron en cinco, pero logo un dos cinco marchou, pasaron de chamarse Q, agora chámanse Wu Ming, pero basicamente son como unha especie de obradoiro literario que elabora ficcións históricas e teoría política colectivamente. Non son segredos, son persoas que son coñecidas e viaxan xuntos polas presentacións dos libros e emborráchanse coa xente, teñen como unha idea medio goliardesca e medio como carnavalesca da súa propia autoría, pero eles conciben tamén en parte a través de iso unha crítica á nosa noción casi como individualista ou burguesa da idea do autor e teñen como esta especie de idea da colectivización da produción intelectual. Q é unha sorprendente novela histórica ambientada no século XVI, nos tempos que os historiadores deron en chamar a Primeira Reforma, co protagonismo de Lutero. Fálanos da trama. Vamos a falar da trama. Entón, a trama, cando hai unhas semanas, coido, falamos doutro libro que está tamén localizado neste mesmo momento histórico, que é o momento da Reforma, que é o momento digamos, da Reforma protestante en Centro Europa. É un libro que se chama La guerra de los pobres, de Eric Vuillard. E este de Q trata máis ou menos sobre ese mismo período histórico e sobre a problematicidade dese mesmo momento, non? En Q hai un personaxe protagonista, un personaxe ficcional, que ademais digamos, este grupo de autores está xogando connosco todo o tempo porque lle van cambiando o nome o protagonista, entón nunca sabemos, eso, o lector moitas veces está como desestabilizado, ten unha especie de xogo cómico co lector, e o lector, perdón, este protagonista está perseguido por un espía do Papa, estos son o século XVI, non? Está perseguido por un espía do Papa que se chama, de quen tampouco sabemos o nome, solo sabemos que se chama Q, o que lle chaman coa letra Q. E o trasfondo da novela, o que é interesante é que a novela está ambientada nun dos grandes primeiros momentos ou nun dos grandes momentos de revolución plebeia e campesiña da historia moderna, o momento no que os anabaptistas comandados por Thomas Müntzer intentan crear, digamos, un colectivo, intentan colectivizar as terras dos príncipes agrarias, enfréntanse os príncipes do que hoxe no territorio no que hoxe sería o centro norte de Alemaña e son vencidos, pero aínda así durante un tempo son quen de ter como esta especie de fantasía utópica que sae do mesmo fermento da revolución social que é a Reforma, aínda que Lutero opoñíase a este tipo de revolución política, el pensaba que a Reforma chegara demasiado lonxe e aliñouse cos príncipes en lugar de cos campesinos. Despois o personaxe protagonista participa na toma da cidade de Münster e despois. E despois remata en Venecia. Entón, a novela, por unha banda, ofrécenos casi unha especie de peripecia, a peripecia do enfrontamento entre dúas personaxes neste trasfondo da Europa revolucionaria e de revoltas campesinas do século XVI, e por outra banda ofrécenos unha reflexión sobre todo este trasfondo, unha reflexión sobre como e por qué a xente revóltase contra o poder, digamos, en parte a través da asociación e de ser capaces de compartir as súas experiencias vividas e tamén gracias á aparición destas figuras proféticas e carismáticas, como neste caso era a figura de Thomas Müntzer na Alemanha do século XVI. É unha novela histórica, como falas, pero tamén unha novela política, porque tamén inspira utopías, non? Sí, sen dúbida, sen dúbida. Hai dúas cousas que son fundamentais dentro da ideoloxía literaria desta banda de autores carnavalescos que son esta xente de Luther Blissett. Por unha banda está esta idea, digamos, de utopía política, que no caso deles ten que ver con cousas que a min pilláronme medio de adolescente, pero nas que eles estaban metidos, cousas como os movimentos altermundialistas, páxinas web como rebelión.org, cousas así, que entón siguen existindo, pero non tiñan a forza, xa non teñen a forza que tiñan entón, e movimentos nos que eles estaban moi involucrados, no? As manifestacións na cidade de Xénova, cando se reuniu ali o G7, digamos, é dicir, estas manifestacións que apareceron no principio dos anos 2000, os movimentos antiglobalización e altermundistas. E además Luther Blissett, este grupo, tiña a vista moi posta estaba moi en diálogo coa alternativa zapatista en Chiapas. Por outra banda, así que ten como unha especie de implicación en movimentos políticos de carácter liberatorio ou utópico moi claros. Por outra banda, está esta idea de escribir unha novela histórica nun estilo moi irreverente, moi desenfadado, moi casi como cómico, xogando co lector. Tamén porque existe unha conciencia de que é necesario interrogar a historia non desde as formas digamos máis fosilizadas que podemos representar a xente máis académica e máis aburrida, como a min, por exemplo, senón dende formas da cultura popular. E eles están moi interesados, pois, na novela de aventuras, na novela de detectives, en toda unha serie de cousas que fan que este texto, aínda que parece moi rico en reflexión histórica, sexa a vez moi lexible, moi ameno, moi incluso disposto a digamos, interpelar o lector a múltiples niveles. Falamos hoxe de Q, un libro do colectivo Luther Blissett, co profesor da Universidade de Chicago, Noel Blanco. Moitas grazas. Grazas a ti.